O Concello de Taboada ten a exposición pública dende onte o proxecto de construción da nova estación para o tratamento de auga potable, que será financiado pola Consellería de Medio Ambiente con algo máis de €500.000. Trátase dunha infraestructura básica moi necesaria para o municipio que por fin foi incluída pola Xunta nos presupostos para 2015. Despois de tantos anos, pois, é un proxecto agardado, además dunha necesidade acuciante polos problemas que temos a veces para controlar a calidad da auga. Como xa dixen algunha vez, pois, bueno, era unha cousa que levábamos traballando nela desde fai moito tempo, non só desde que eu estou de alcalde, sino polo anterior alcalde tamén. Non se daba moito controlado a calidad da auga. Esperemos que con isto, que é unha obra, eu estuve vendo o proxecto e ainda non o teño así moi estudiado, pero bueno, porque acaba de chegar fai estes días e como nos apremiaba o tempo, digamos, para que así podan licitar o máis pronto posible a Xunta de Galicia, pois chegounos o viernes, xa preparamos a documentación para que empezara ayer xa o plazo de exposición. Que problemas vai a solucionar esta potabilidade? Bueno, pois a calidad da auga, non? Porque como sabedes, pois tiñamos a nosa captación de auga do río, e según viña o río, pois o sistema de filtración de auga, todo o que tiñamos, pois non permite, moitas veces pois non daba abasto suficiente para que a auga salira con unha calidade aceptable, non? Con esta obra, Taboada poderá ver finalizados os continuos problemas coa salubridade da auga da traída que se rexistran nos últimos anos. Fai aínda unhas semanas que o Concello se viu obrigado a cortar o suministro a causa dun vertido de xurro que a depuradora non era capaz de limpar. A nova etapa construirase neste terreo entre o antigo e o depósito actual, e agora queda aínda por diante agardar as tramitacións pertinentes antes de vela en construción. É un dos trámites que nos exige a Xunta de Galicia, no cal ten que estar exposto durante 30 días. Despois, nós, unha vez que pasen estes 30 días, temos que facer un pleno, e no cal temos que aprobar o proxecto inicialmente, e a partir de aí, pois, temos que trasladarlle xa toda a documentación que nos pediron, máis o proxecto aprobado polo pleno, a Xunta de Galicia, para que no ano que ven, pois, o saque xa a licitación, non? Despois fai unha aprobación definitiva a Augas de Galicia, e a continuación, pois, é a licitación da obra, non? O emprazamento da potabilizadora permitirá, segundo sinalou o rexedor, alternativas futuras á captación de auga. Con isto penso que se vai a solucionar de unha vez xa o problema para sempre. O que nos permite con esta obra, o que te estaba explicando antes, pois é que esta obra permítenos, vai ir ao lado dos depósitos vellos, e nos vai a permitir que o día de mañá, se podemos con outras captacións diferentes para evitarnos de captar do río, que poda ser ao mellor por seu propio peso, sin necesidade de bombear, que tamén nos aforrarían os costes importantes que estamos asumindo todos os meses no bombeo da auga, non? Entonces, con esta infraestructura, así ao lado dos depósitos, o que nos permite poder añadir calquer captación de auga nova, e non temos que fazer outra infraestructura para esas captacións, non? O importe desta actuación son algo máis de €503.000. É o importe que está nos presupostos da Xunta, que en principio, salvo se haiga polas noticias que eu teño falando, ainda estuve falando precisamente ca conselleiro viernes, pois vai asumir todos os costes a Xunta de Galicia, e por iso que a parte de ser obra importante como é, pois é unha ventaxa moi grande, porque na antigua obra que había, que pasaba de €1.000.000, o Concello tiña que poñer máis do 20%, era unha aportación importante para o Concello, e neste caso, con ser que vai quedar unha obra boa para o suministro de auga de Taboada, pois, neste caso, pois, o Concello non vai ter que poñer nada, non? €700.000 eran as previsións que manexaba inicialmente o equipo redactor, pero despois de varios estudos sobre o terreo e reunións, finalmente acadouse reducir ese importe. Con estes prazos obrigados, todo quedaría en mans do Departamento Autonómico unha vez aprobado polo Pleno este proxecto, un pleno que podería celebrarse dentro dun mes con carácter extraordinario. Polo que corresponde a nós, vamos a, xa te digo, ahora xa non podemos, digamos, acortar máis plazos, porque este mes son 30 días naturales que os temos que cumplir. Nós, no momento que eu xa falei cos portavoces da corporación, tanto do PSOE como do Bloque, no momento que nós teñamos 30 días pasados, vamos a ter un pleno, a aprobalo, se coincide ordinario no ordinario, pois se non un extraordinario con ese punto exclusivo,
é traspasarse directamente todos os papeles e o plano á Xunta de Galicia, e despois o que me corresponde tamén un pouco pola miña parte, pois apremiar un pouco a Xunta de Galicia para que o saque o máis pronto posible, non? E se realiza a obra o máis pronto posible. É unha obra que chega, segundo quixo salientar o mandatario taboadés, despois de moitas xestións e insistencia coa Consellería de Medio Ambiente, nun proxecto que consideran capital para Taboada e que será a obra de maior envergadura presupostada pola Xunta para esta comarca para o vindeiro ano. É unha obra que o Concello en sí non a daba cometidos, non, solo, non? Entonces, bueno, despois de moitas xestións, incluso co anterior conselleiro, con Agustín Hernández, e ahora con a consellera que está ahora, con Étel, pois, bueno, tuvemos varias entrevistas, e unha das cousas, aparte de pedir outras cousas para o Concello, sempre o que pedíamos como número un, pois era isto, non?